acompaña se o coñecedes. Eu son Paco. Son novos, chamase Paco Nogueira. Seguro que vos... Sí, efectivamente. Bueno, pues nada, vimos visitaros porque nos comentou a vosa profe Mai que como cada ano sabes que Calandra cabe visita o cole con algunha actividade de animación a lectura, sobre todo contacontos para os máis pequenos. De feito, o ano pasado, Paco, que ademais de músico, que coñecedes polos concertos do Brincabay, tamén fai talleres de contacontos para os pequenos, vale, xa veu o ano pasado, me parece que o ano pasado a cantar no concerto e a facer os contacontos para os de contos aquí infantil. mesmo, para pequenos, non sei se eran de infantil ou primeiro, e despois o Brincabay ali ao fondo na luz, sí, efectivamente. A vosa profe Mai nos comentou que estabades facendo, que tiñades no cole un proxecto sobre contos e que os rapaces de quinto preparabades contos que vos vin algúns contalos no blog do cole para os nenos máis pequenos. Entón nos comentou que estuvo aquí traballando ademais a unha profe que foi compañeira nosa na editorial, Olaya, non? Bueno, pois tamén falamos con ela para que nos comentou o que estabades facendo. Entón a profe Mai nos comentaba que en vez deste ano facer o taller de contacontos para os pequenos, pois ter un encontro con vos para darvos como algúns criterios ou axudarvos a darvos algún criterio para como orientar as sesións de contos cos nenos pequenos. Que é un criterio? Pois digamos, unhas indicacións, sabes? Como unhas instruccións. Unhas pautas. Como preparar os contos para os nenos máis pequenos. Supoño que entonces isto foi o que fixemos. Eu falei con Paco para preparar, digamos, un guión e contarvos cousas que vos podan ser útiles cando vos paredes os contos e os preparedes para os nenos. Entonces, imos facer, digamos, unha intervención que vai a ter como dúas partes. Unha primeira, que espero que sexa máis breve, que son como indicacións xerais, así como pautas ou como instruccións que vos van a servir para todos, para calquera sesión de contos que montedes, vale? E despois Paco, en concreto, vai vos falar sobre como utilizar a música, que é un pouco o seu instrumento, o seu ingrediente preferido, non? Como utilizar a música ou como el utiliza a música para contar os contos. Porque dentro de todos os elementos que se poden utilizar, pois bonecos que podades facer con referencias aos personaxes dos contos, ou calquera outro elemento, a música é unha ferramenta que funciona moi ben. De feito, desde hai moitos anos sempre temos, digamos, un equipo facendo talleres de contacontos con un músico e con unha contadora, ou con un contador e un músico. Neste caso, en Paco, digamos, reúnense as dúas características, porque conta e ademais toca moitos instrumentos, o cual é como o home orquesta do mundo dos contacontos. O sea, el pode facer todo a un tempo. Entón, bueno, o que pretendíamos é que fora unha sesión, que este fora un encontro que fora dinámico. Tamén nos puxemos así un pouco facendo como un semicírculo, porque sí que nos gustaría que nos interromperades no momento que queirades. É dicir, calquera cousa, como comentabas ti, isto non sei o que, vale, pois que levantedes a man e paramos, vale, ou ben nos estendemos nesa cuestión porque vos interese, ou ben, pois aclaramos a dúbida que sexa. Vale? De acordo? Sí. Bueno, pois entón, o primeiro que vos quería comentar é que hai moitos autores que falan e hai libros que son os que se recomendarían sobre todo a unha persona que fora a contar. Dentro deses libros hai dunha autora norteamericana que se chama Sarah Bryan, que hai moito tempo dixo que non hai nada máis potente que una as persoas que os contos. Que o feito de contar contos, que os une moito máis que lelos. Ela lle chama como unha corriente de simpatía, definiu así. Unha corriente de simpatía que é moito máis rápida cando se contan os contos así oralmente que cando os contos están escritos. De feito, nos temos un amigo que se chama Bonifacio Fogo, que é camerunés e que se dedica desde moitos anos a estudiar aquí a España, de Camerún, e ele, claro, no seu país, no seu povo, pois todas as días contaban contos, como se facía aquí hai tempo. Cando non había tele, a xente pola noite, despois de vir de traballar e de cear, reuníase, en vez de estar mirando a televisión, como estamos nos a veces agora nas casas, non? Na maioría, que temos aí ese... Pois a xente antes, pois ali, e tamén aquí, alrededor do lume, sobre todo, pois se contaban cousas. E el ten eses recordos supermarcados. Entón, el, desde hai moitos anos, pois, tuvo
bueno, por unha cuestión de azar, un día estaba na universidade estudiando e invitaron a facer unhas charlas para contar uns contos do seu país e dixo, joder, como vou facer eu isto se eu só sei contar na súa lingua, se falan unha lingua do Camerún. Entón, bueno, traduciu-nos ao castelán porque ele fala moi ben español, porque estudia filoloxía hispánica, comezou a contar contos e dedícase a iso, non? E contaxe anécdotas super interesantes de cando vai ás escolas e cando vai aos sitios a contar contos, é dicir, como chega a un lugar onde non o coñece ninguén e sale con 800 amigos, o sea, todos os nenos que están ali con el contando a sesión lle queren regalar cousas, o sea, é como unha cousa que une moitísimo, non? A información que se transmite ao lector está, se o álbum está ben feito, está no texto, pero tamén está nas imaxes. De tal maneira que hai información que se pode chegar a ela que non está no texto, vale? Que solamente se pode deducir das imaxes, e outra información que está no texto e que non está na imaxe. E máis, cando un ilustrador lle dan un texto dun álbum ilustrado, o pior que poden facer é darlle un texto que este cheo de adxetivos e de descripcións. Porque din, e logo que fago? Eu terei que contar algo tamén. Por eso os textos dos álbumes ilustrados son textos normalmente simples, que van ao gran, que non están, digamos, donde non tedes longas descripcións. Porque cando se fala dos chivos chivóns, falase dun chivo grande, mediano e pequeno, con unha chiva grande, pero non describe o chivo tiña a barriga deste color, era verde, etcétera, etcétera. Teñen que haber, vale, ou cando se falla, neste en concreto hai descripción, pero son como esquemáticas, vale? Bueno, se utilizan este tipo de álbumes porque son o álbum ilustrado porque a hora de facer sesións para os nenos poden facer tamén unha lectura visual. As imaxes nos están axudando en todo momento, vale? A traelos cara ao mundo do libro, do literario, vale? Bueno, outra cosa que tedes que saber tamén é que a capacidade de escoita, é dicir, o tempo que nos podemos estar escoitando e atendendo é algo que non nacemos con él. O sea, é algo que é un hábito que hai que ir entrenando ao cabo do tempo. A nos pasa, e por iso vos pode contar un mogollón de anécdotas Paco, que hai moita diferencia de chegar a unha escola onde os nenos estén acostumados a escoitar contos e outros que non, que chegas por primeira vez. Pois os nenos están máis inquedos, son capaces de concentrarse durante un tempo determinado, pero non máis. Esa capacidade de escoita ten que ver con ese hábito que hai que ir entrenando. Por eso no cole que ustedes seguramente a hora de ler, cando eres pequenos, tiñedes un momento determinado no que ibades a escoitar, vale, e é unha cuestión que se vai entrenando durante todo o tempo, de todo o curso, vale, e o seguinte, e tamén depende da idade. Vale, cando os nenos son moi pequenos e vallades a facer unha sesión para nenos pequerechiños, para os de 3 anos, ou incluso para máis pequenos, que nos traballamos a veces en escolas de infantil destas de 0 a 3 anos, pois as sesións duran como máximo mellor media hora, sobre todo nun principio. E despois podes ir alongando unha sesión con nenos maiores, con nenos xa de infantil de 5 anos ou de primeiro e de segundo, pois podedes preparar cada un conto e facer unha sesión que pode durar unha hora perfectamente e os nenos están atentos porque teñen esa costumbre, vale? E outra cosa que tamén vos queríamos comentar e que é importante é que esas sesións de contos, no noso caso, as entendemos como parte de un proceso. É dicir, estamos falando de que para que contábamos contos, neste caso, no noso caso, para que a xente lea. Para que os nenos pequenos acostúmense a ler. Efectivamente. Entonces, as sesións de contacontos é unha das moitas cousas que se pode facer para que os nenos e nenas se acostumen a ler. Por exemplo, unha cousa interesante é o que se fai desde a biblioteca, ter unha biblioteca agradable, bonita, non? Desde a biblioteca, promover diferentes temáticas, promover que os nenos veñan aquí e haxan un servicio de préstamo. Entón, é importante que as sesións de contacontos estén conectadas pola temática, polos contos que escollades, con este proceso de animar a ler aos nenos e con as outras actividades que se fagan desde a escola ou que fagan os outros compañeiros, vale, para animar os nenos e as nenas a ler. Vale, non é algo puntual que se pode facer e está moi ben,
pero é máis interesante cando se conecta. Hacemos nosotros los préstamos. Tamén? Sí. Boa. Quinto y sexto. Pois genial. Vamos 2 quintos y 2 sextos. 2 niños quinto y 2 niños. Genial. Pois mira, cando montedes as pois o mellor xa o facedes, que hai moitas cousas que o mellor que das que vos digo, que vos estou a decir, porque vos vou a decir que o mellor xa, pois eso xa sabemos, eso xa o facedes. Pois mira, se vos, digamos, ademais axudades a xestionar a biblioteca, pois unha idea é que podedes conectar as sesións que fagades, os contos que preparedes, vale? Ca vida da biblioteca, que se este facendo na biblioteca nese momento ou que se este facendo no cole, non? Vale? Vale, entón, consellos así para montar as sesións. Vamos así ao práctico, o práctico super práctico. Eu pensei como en 3 fases. Que facer antes, que facer durante e que facer despois. O de despois é rápido. O que máis leva sempre é o de antes da sesión. A vos que vos leva máis? Contar ese día que tedes que contar ou preparalo? Preparalo. A todo o mundo lle leva máis. A todo o mundo, non? Eu penso que sí. O máis importante xa non é o camiño que tens que facer, senón preparar ese camiño. É dicir, desde o momento en que ti tens que enfrentarte en novo sentido, non? Enfrentarte a un público, a uns nenos, a unhas nenas, para contarlle unha historia, que vou a ter que facer eu para facer que ese conto este ben, sexa dinámico, sexa atractivo, me atendan, e eu, ao mesmo tempo, sexa partícipe e tamén o pase ben, porque eu creo que é unha das primeiras cousas que temos que ter en conto todas e todas cando contamos contos, é que un ten que pasalo ben contando os contos, senón non ten sentido realmente o que estamos facendo cara aos outros nenos. Os nenos van a percibir que ti non estás a gusto, non estás contento co que estás facendo. Entón, primeiro é sentirse cómodos e preparar ben a sesión con calma. Sí, perdón. Pois nada, para preparar, o primeiro que temos que escoller, que será? Os libros, os contos, Si no lo preparas no te lleva tampoco. Claro, pensade que primeiro temos que escoller os contos, entón depende de que idade teñan os nenos que para os que vayamos a preparar, teremos que escoller uns contos ou outro. E isto é moi importante. E é un tema tan importante que hoxe non nos imos parar, porque a ver que contos escollemos para cada idade. Eu vos pediría que, porque podríamos estar outra sesión inteira falando de que contos son os adecuados e bla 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 para cada idade. Neste punto eu diría que lle podedes pedir a axuda aos profes, vale? Bueno, a hora de escoller, mira, que tal, este conto vos parece, se vades preparar para os de 3 anos, lle preguntedes aos profes de 3 anos, profe, este conto que se parece que este ben, que non que este ben, eso é moi importante, vale? Pero, dentro dos contos que sexan adecuados para a calidade, por exemplo, aqueles de violín, que podría ser genial para os nenos de 3 anos, vale? Poderíamos coller aqueles que a nos guste, porque é o que di Paco, é moi importante que o conto que vayas a contar che guste e que o vivas, vale? Nosotros no elegimos, por ejemplo, elegimos pero más bien te lo asignan al final de practicar el cuento. Bueno, pero seguramente cando nos asignan... Sí, pero o que está asignado é por cuestión de que este adaptado. Por exemplo, falábamos de Piñeiro, o primeiro libro que leu Yasmín, que non era un libro para nenos moi maiores, porque trataba, eu vos explicara, que trataba temas de en medio dos árbores, aquí estuvo arriba de... Entonces trata cousas que son para infantil. Es que ese é un tema complicado. Vale. Non é que vos asigne, pois vas a tal porque... Depende, pero hacemos ao revés que Claro, Javier, sí, nos primero collemos o libro Claro. e logo elegimos a... Claro, porque primeiro vos elegides un libro que vos gusta, entonces co libro que vos gusta, despois pensamos en que clase pode ser. Primero lo leemos en clase. Él está falando de darlle a volta. Se eu teño que ir a 3 anos, que libro escollo para 3 anos? Se teño que ir a quinto, que libro escollo para quinto? Pero vale, o sea, isto é unha cosa que vale nos dous sentidos. Se a vos funcionades ao revés, como me parece genial, mira, este libro me encantaría para poder preparalo. Pois falades cos profes e eles vos saben decir perfectamente, pois este libro está moi ben para contarlle os pequerrechos, ou está mellor para contarles de un ano, perdón, os de un ano, os de primeiro, os de segundo, ou para máis maiores incluso, vale? Cales lles pasa moito que supoño porque lles parece un pouco máis fácil e tamén por afectividade, porque lle teñen máis cariño, sempre queren ir infantil cos libros. Claro. Hai libros que non se adaptan infantil, ou que eu tamén lles digo, pois vamos tamén a primaria, non? Que non Claro, con infantil. A ver, non é verdade que as... E ao final é o contrario, porque o infantil é máis difícil que en primaria, polo que falabas ti da capacidade de atención, que lle pasou moitos que fustedes a 3 anos, que
que lle costaba moito estar atentos ao libro. Entonces a ti, se o público non está atento... Ahora veremos un pouco como hai un montón de cousas que parece que non influen a hora de montar a sesión para que os nenos estén atentos e seguramente o mellor non as tendes en conta, ou si, bueno, pois me contades, e que son moi importantes e teñen que ver non só co conto e coa relación cos nenos en sí, sino con todo o entorno, todo o que está alrededor, e que pode distraer, sobre todo cando os nenos son moi pequenos e non están ao mellor aínda afeitos a contar. Bueno, entonces, collemos, se quixéramos contar un conto en concreto, pois esta sería un pouco a indicación. Se quixéramos montar en unha sesión, que no vosso caso, mellor, sería montar unha sesión, pois eso, pois imagínate, onde hai 3 ou 4 contos, ou 2 ou 3 contos, que cada quen escolle o seu conto, eu diríamos que hai como unha regra, e é a regra que se sigue nos restaurantes. Vos cando ides ao restaurante, primeiro non vos comedes os callos, e o lacón, non? Con grego. Primeiro hai... Cando vedes así un restaurante guai, unha comida desta super tal, primeiro hai os entrantes, despois sempre hai o primeiro prato e o segundo prato, no caso de casador, e despois que hai unha sobremesa, un postre, vale? Bueno, pois este podía ser unha regla que poderíamos seguir perfectamente a hora de montar unha sesión de contos. Primeiro poderíamos empezar con un conto introductorio, que non sexa moi longo, que non teña un conto de moito peso. Depois, unha vez que os nenos, o noso público, xa o temos gañado, xa o coñecemos, xa vemos como funciona, pois poderíamos contar un conto un pouco máis longo, con un pouco máis de estructura, un conto xa destos contos, que sei, como a Raciña Presumida, por exemplo, vale? Un conto, digamos, que teña principio, desenrolo e final, sabes? E que ademais teñamos moi ben preparado, que teñamos artellado, que lle tengamos feita unha música, tal. A música é sempre un bo elemento tanto para o petisco, para os entrantes tamén, como unha cancionciña, unha musiquiña, como para despedir a sesión, vale? Entón, se temos un segundo prato, porque somos 4, pois despois do primeiro prato ven outro prato potente, que podemos rematar con un conto máis cortiño, para despedirnos e quedar con bo sabor de boca, vale? Eso sería un pouco a estrutura que vos suxiro, no caso de que vayades a montar, eso entre varios, que é unha sesión así máis longa. Bueno, despois que ademais do libro, se queremos levar algún elemento, pois, por exemplo, algún boneco que vos axude a contar, non? Ou facedes que vos vin cando facedes os contacontos algún elemento para pegar ou así, para ir seguindo o conto, non? Pois temos que preparar tamén ese elemento e pensar nese elemento, pensalo non só desde o noso punto de vista, sino do punto de vista do que está ali, no tamaño, que se vexa ben, vale, que vai a funcionar, é dicir, que si, digamos que se seamos capaces de manexalo diante da xente sin que se nos caigan as cousas, despois o directo, pois é como é, pero temos que pensar, vale, en principio, para que todos os elementos telos o máis previstos posibles, para que despois cando cheguedes diante do público, pois cosa funcione. Vale. Depois, é importante tamén aprender os contos de memoria, vale? Sobre todo, pois, se teñen formas rimadas ou refráns, e iso leva o seu tempo, supoño que vos xa tedes experiencia de facelo, non? É importante, podes ir lendo, pero sempre é moito máis, que falamos ao principio, ten moita máis forza a palabra, digamos, que vai directa que a palabra leída, non? Entón, é interesante se podedes que vos aprendades o conto. Se os contos ademais teñen pois, formas rimadas ou refráns, é moi importante que os saibades. Sabedes que hai contos de fórmula, que hai unha fórmula que se vai repetindo ao longo de todos os contos, non? Pois iso tamén o teñades entrenado, que os saibades, vale? Tamén a veces é útil ter un guión mental do conto. Sei que personaxe ven primeiro, e me acordo, sei que personaxe ven despois, e despois que vai pasar, despois que vai pasar. E ter ese esquema mental na cabeza, vale, axuda a aprendernos o conto. Incluso a salir nun momento dado dun apuro si se nos olvida, porque podemos solucionarlo con nosas propias palabras, non? Vale? Non só sabemos o conto de memoria, sino que sabemos todo o que sucede e podemos expresalo con nosas propias palabras. Cando entrenemos, é importante entrenalo como se tuviéramos xente diante, ou senón se tedes irmáns, pais, nais, familia, contarlo. Con peluches, vale, peluches se aceptan como animal de compañía. Sí, non? Ti como entrenes os contos? Ou unha mascota.
Pois normalmente utilizo de coelliños de indias aos meus fillos. Sí, pode ser unha ventaxa ou inconvinte, depende de como queirades ver. Normalmente é unha ventaxa, para min polo menos. Utilizos porque aparte como teño unha moi grande e un pequeno, aí hai que saber xogar cos dos aspectos. Teño un fillo de 8 recién e unha rapaza de 13, por lo tanto, imaginade, hai unha diferencia máis grande. E despois, ás veces, se non aburre ningún, xa te Claro, e despois, pois, ás veces algún amigo que ven a casa que ten fillos pequenos, pois, ás veces aproveitas e, como non me importa contar contos, pois, fases a proba e despois tamén facemos algunha proba. De que, veña, fixen esta sesión, preparámola, imos a poñela en práctica. Donde? Vamos así a Libros para Soñar en Vigo, por exemplo, que é unha casa, é la casa. Entón organizamos unha sesión, veñen familias con nenos, grandes, pequenos, e levo a práctica. Aí é moi importante tamén a persoa, cando conta contos, sobre todo inicialmente, estar moi atentos á xente, é dicir, probablemente se aprenda moito máis vendo a reacción da xente, que é o que funciona, que é o que non, o que me resulta moi longo, o que me resulta máis curto, isto teño que potencialo, empezar a ver esas pequenas cousiñas é importante, é que se vai dar experiencia. Ao principio, mellor, non, eu o que penso, que isto non uso un foco, ao principio non dou feito todo, xa agora non teño como contar que estar pendiente do que estos que están enfrente, pero sí que é moi importante, porque ao fin e ao cabo é como unha sesión de contos estades comunicando, e na comunicación sempre ten que haber como 3 elementos, o que emite a mensaxe, non? Cando mantendes unha mensaxe, a mensaxe e o que recibe. Vale, entonces estar atento ao que pasa cando a mensaxe chega ao receptor, e se ese receptor, pois eso, por exemplo, cando estades nunha sesión con nenos moi pequenos, e os nenos sonen ser moi sinceros. É dicir, é un público que, por un lado, moi agradecido, pero é un público que sempre din os artistas, non? Que é moi exixente, porque os adultos tendemos a poñer cara así, se non nos gusta algo, estar no teatro, no tal, pensas pa dentro e te quedas así, non faz ruido e tal, non se está gustando nada, pero bueno, tes como esa especie de norma que sabes que non podes facer barullo, nin podes falar co do lado, por educación compórtaste, pero os nenos normalmente, sobre todo cando son moi pequenos, se aburren, pasan de ti, o sea, falan co do lado, danse a volta, e iso, para o que está no outro lado, é super desagradecido, porque ti estás aí esforzándote, dándolo todo, e resulta que tes eses energúmenos diante que non están facéndote caso. E dices, pero como pode ser? Se eu me plantei aí a preparar os elementos... Bueno, aí algo non está funcionando. Necesariamente, o que non funciona non é que tiñades que ser vos. Vos ao mellor estádelo facendo ben, pero ao mellor hai outros elementos que están en xogo e que vos non dades conta deles e que non funcionan. Vale? Imos ir falando desto tamén. Bueno, aquí dos seguintes consellos podemos falar máis Paco, porque dice sonorizar o conto con sonidos, con onomatopeyas, e falar con voz, e pensar nos personaxes, no carácter que teñen, para darlle a cada personaxe o seu carácter, vale? E iso Paco fai non moi ben, hai contos que pon os voces diferentes e as mantén durante todo o conto para cada personaxe, como neste de Despois da chuvia, por exemplo, non? Tamén é interesante manexar o clima da sesión, e iso son cosas para os que xa saben moito, non teñen moita experiencia, pero, digamos, hai veces no que a ti te interesa que a xente que tes diante participe no conto, non? Pois que faga contigo un xesto, que esas son cosas que normalmente enganchan moito, non? Pois, por exemplo, depois veremos algún dos contos dali, como Paco inventou unha canción, pois para que os nenos acompañen a gariña mentras vai dun lado a outro. E hai outros momentos no que vos queirades que a xente, que o público este en silencio, escoitándonos. Entón, ese tipo de cousas as tedes que provocar vos tamén. E ese tipo de cancioncillas ou momentos de participación onde queredes que a xente aplauda aos nenos e despois, digamos, que cando repartes a parte do conto que vayan calando, ademais, o que fan é, cando tedes un auditorio revoltoso, aí os podedes volver a enganchar. Están facendo barullo, e vos de repente, no conto, tedes un momento, intercalades esos momentos nos que eles teñen que participar, se poñen a participar e sin querer, xa os volvedes a enganchar na vosa atención e vos os podedes reconducir. Sabes? Eso son cosas
interesante e que vos vai ir dando tamén a práctica. Bueno, estos son toda unha serie de consellos sobre como preparar antes da sesión, como prepararvos vos como contadores. Pero vamos a falar de que hai cousas tamén que hai que preparar tanto no público como no espacio, e iso é super importante. Mirade, para o público, nós pensamos que sempre é interesante xogar con expectativa previa. Sabes que é expectativa? O estar, que vai pasar, non? Vamos a ir a unha sesión de contacontos, e que iso sexa algo como un acontecemento, que non che quedes por salir un día, profe, venimos a contar aquí uns contos, e os nenos non saben que vai pasar. Funciona moito mellor, iso funciona, pode funcionar, ollo, pero funciona moito mellor se vos, por exemplo, cando preparedes unha sesión, anunciades antes, pois poñedes cartéis, ou se no caso de que houbera radio escolar, pois facedes o anunciades previamente. Nos a veces, antes de que vayan Paco, os contadores, as escolas, o que facemos é unha carta que lle mandamos aos nenos, dicíndolle: estade moi atentos porque vamos a ir tal día. Non lles desvelamos o que vamos todo o contido da sesión, non lle achafamos, pero si lle creamos como ese, como fan nas series da tele, sabes? Que te deixan aí, que poñen os anuncios no momento máis interesante. Pois esa é a expectativa, te deixan con unha expectativa. Entonces ti te tragas os anuncios porque queres ver si matan a por exemplo, sabes? Exacto. Pois xogar con esa expectativa vai xogar sempre ao vosso favor. Se vos generades esa expectativa no público e saben que van ir a unha sesión e que vai haber algo que vai estar interesante, vale, pois eso sempre vos vai a favorecer, porque van a vir con moitas máis ganas de escoitar, vale? Despois, tamén é importante, cando programades unha sesión, o número de nenos que van a vir. Nos volvemos outra vez ao principio. Nos íbamos a contar contos para animar a ler. Entonces, non o vamos a facer nun teatro. Bueno, vos non tedes un teatro no cole, pero imagínate, non vamos a encher isto de nenos, vale? E vamos a ir a unha aula onde haxa 60 ou 50 nenos. Home, os nosos contadores, con xente que é profesional desta historia e sabe controlar ben os auditorios, pois poñemos, fixadevos, un límite de 50 nenos e nenas. Por que? Porque os elementos que utilizamos, as ilustracións dos libros e tal, se ven así, se ven cando estamos así cerquiña. E ten que haber unha proximidade ao narrador, porque queremos transmitir coa voz algo cálido, non? No momento en que temos un auditorio moi grande, xa se nos, primeiro, non ven, cando non ven se levantan. Se se levantan porque non ven, xa é o principio del fin del descontrol. E os de detrás tampouco ven, os de detrás dos que se levantan tampouco ven. Entonces, é moi importante eso. Primeiro, pensar no número de nenos e como se colocan no espacio, vale? Entón, no vosso caso, eu penso que é máis prudente que empecedes a facer as sesións para grupos, para clases en concreto, para grupos clase de 25, porque é un grupo que xa se coñece, vale? E ven aquí a biblioteca ou onde o vayades a facer, vale? E un grupo que é máis fácil de controlar, vale? Entón, eso. Despois veremos como os colocamos. Vale, outra cosa moi importante é o espacio. Vos onde soledes facer a sesión? Nas clases? Nas clases. Vale, pois mira, aí hai cousas, bueno, a ver, estes son consellos que o mellor non todos, a veces non todos se poden facer, pero son consellos que vos damos desde a experiencia de ter feito moitas sesións en coles e tal, vale. O ideal, bueno, o espazo para contar os contos debe de ser un espazo que sea acolledor, vale, o máis acolledor posible. Vos, o máis parecido a isto que falábamos antes de cando se contaban contos nas casas alrededor do lume, de alguna maneira, na lareira da casa. Si, na colección non temos unha lareira, pero sí que temos as nenas que vayan a ver a sesión, non entren antes do que vai a contar. Eso é unha norma tamén moi importante. Se vos ides contar aquí un conto e facedes entrar os nenos, vale? E vos non tedes as cousas preparadas e chegades as preparades, ese rato que vos estades preparando é un rato onde van a estar falando, onde van a estar... Se crea, vai a dificultar un pouco que así, exactamente, que a sesión saia ben. O ideal... Que nós cando vamos a contar os contos, vamos a contarlos as clases e os nenos están nas clases, claro, e nos miran preparando. Claro, eso, a ver, se vas a unha clase non se queda máis remedio, vale? Eso é así.
non podemos evitar este paso. É que neste caso estamos falando de que os contacontos somos ambulantes. Neste caso é ao revés. É dicir, contaconto é o que ten o espacio e quen se move o público. Estamos falando ao revés. Estamos falando de programación de bibliotecas, de No, espacios pero incluso na culturales. aula, tú imagínate que, por exemplo, quedas de acordo coa profe de infantil para que preparades esas cousas no recreo e cando chegan do recreo, vos estades aquí. Por exemplo, vale? Entón, pode ser un exemplo. É dicir, a ver, se tedes que entrar ca clase en marcha, pois non pasa Claro, nada. porque ao recreo deles non coincide con nós. Bueno, Claro. estas son pequenas cuestións que podemos deixar aí como o ideal, vale? Cando vos vayades, imagínate, se algún día tedes que preparar algo aquí na biblioteca, vale? Ou incluso, digamos, neste aspecto en concreto, vale? Pero incluso se vades nunha aula e está a profe traballando cos nenos, e vos ides contar no recuncho, digamos, que teñen de cortiza no chan e tal, que eso é unha cosa que se nos olvidou no apartado anterior, importante eso, que o chan non se xa frío, vale? Bueno, xa podéis desconta, non? Pero se ides contar na aula, bueno, pois mentre a profe está falando cos nenos ou facendo outra tarefa, vos, digamos, ides preparando as cosas e cando estén preparados, digamos, como se os convidarades a abrir a sesión, vale? E se o facedes na biblioteca, pois chegades aquí, como foi hoxe, vale? Nós temos aquí todo preparado. Se viñeredes unha sesión de contacontos, non só teríamos todo isto preparado, senón que Paco empezaría a tocar unha musiquiña, sería o ideal, ter unha música tamén é moi interesante para comezar a sesión, vale? Como para ir creando un clima, porque estas cousas que te chaman a seus maiores a liturxia, esta especie de elementos que nos van introducindo, son moi importantes tamén, son como casi como un aperitivo antes del aperitivo, vale? É moi importante porque os nenos van entrando, o sea, se imagínate que viñen do recreo de correr media hora. Se ti ves de correr media hora, aí a tope, aí ca adrenalina aí a tope, ninguén te pode pedir que te sentes e que escoites 20 minutos de contos sin moverte. É sin humano. Ves aí xa, sabes, de correr. Vale, entón, hai que ir baixando os biorritmos, os recibides na porta, se podedes con unha musiquiña, os recibides, os colocades, axudades a que entren ordenadamente, moi importante, non, que vayan entrando ordenadamente, mentre son esa musiquiña, os ides colocando, axudades a que se coloquen os máis pequenos diante, os máis maiores detrás, que se senten cómodos, que crucen as pernas como os indios, isto que se suele dicir moitas veces, ¿verdad? Que eso os profes de infantil o fan moitas veces, pois para a asamblea, ao principio da clase, vale? Pois que se senten cómodamente, que ocupen o espacio dunha maneira regular, para que todos podan ver, que non haxa eso todos atrás, ni todos diante. Bueno, todo este tipo de cousas son moi importantes. Mira, outra cosa que é moi importante tamén é que si estamos, por exemplo, aquí na biblioteca, mira, onde nos colocamos nós? Aquí, ao fondo, coa porta de entrada de frente, vale? E isto facémolo por unha razón, para que vos, que seríades os que vides a actividade, estedes de espaldas á porta. E se por algún azar del destino alguén entra na biblioteca, vos non o vexades aí, porque estaría distraendo totalmente o vosso traballo. Entón, estas cousas son moi... Pasa, xente. Son moi importantes, vale? O feito de dispoñernos ben no espacio, dispoñernos nenos e dispoñernos nós. Entón, evitar distraccións visuais por detrás do vosso traballo é imprescindible. É imprescindible tamén que avisedes no cole, o sea, a ver, se ides unha aula, xa está, pero se non ides unha aula, vale, é imprescindible tamén que todo o mundo saiba para que non entren os do préstamo, por exemplo, cada 2 minutos, plim plom, abrir a porta. Porque, bueno, se está no recreo está genial. Pero outra cousa que hai que tratar de evitar son os recreos. Xa sei que son moitas, joder, que pesado, macho, tantas cousas. Por o balbordo, é dicir, é que se vos estades contando e hai barullo de fondo. Esta situación ahora mesmo non sería idónea. Claro, vedes que hai barullo aí atrás? Entón, si por exemplo, en un contacontos necesito nun momento dramático facer algo moi baixiño e teño 50 nenos, a mellor os 10 ou 15 que teño diante a mellor escoitan o que os atrás, non. Pode ser clave ou non a hora de que ti teñas que contar ese momento que realmente é importante, ou ti crees que é importante. Estos son todos elementos que, a ver,
son todos elementos que axudan. Non é que todas estas cousas que vos dixemos sean imprescindibles. É máis, un bo contador, un tipo con experiencia ou unha muller con experiencia contándose pode sobrevivir a calquera destas circunstancias. Pode contar despois de hacer gimnasia, en el gimnasio del colegio, con el recreo alrededor, cos nenos sentados no chanfrío, e contar un conto magnífico, e funciona, vale, pero normal é que non funcione. O sea, que non vos botedes vos a culpa, nese sentido. Quero dicir, pois se me explico, cantas máis elementos destes teñades controlados, máis posibilidades tedes de que a sesión saia ben. O sea, que hai ruido porque non o podedes evitar no recreo? Pois mala sorte. Deberías ser... O sea, a ideal é que buscarades un tempo para contar que fora con un tempo de calma, o sea, no entorno. Elegir a hora. Elixir a hora, exactamente, elixir a hora adecuada, vale? Incluso, se ides programar sesións de contacontos, o ideal é que sexa sempre na mesma hora. Os luns a tal hora. Pues, ese tipo de... Por qué? Por lo que decíamos antes de xenerar un hábito nos nenos pequenos, sobre todo. Vale? A ver, xa sei que todas estas cosas son o ideal, vale? Pero eso, sobre todo o tema de controlar o espacio, de que non haxa xente por detrás, de que non haxa barullo ao redor, é moi importante, de que ninguén se vaya a quitar fotos por detrás de vos, todo este tipo de cosas que, a ver, un día se quita unha foto non pasa nada, pero todo este tipo de elementos axuda a que, sobre todo se tedes un grupo de nenos pequenos, que a primeira vez que veñen, que non están habituados e tal, se despistan máis, vale? Se hai xente, eso, que falábamos, entrando e saindo por a circunstancia que sexa, tal. Normalmente, queres contar? Pois se pon o letreiro, pois xa han de contar contos. Que entre a modiño, tal. Vale? Entendedes ese tipo de cousas? E a filosofía, o que está detrás é, mentre estades contando, a atención ten que centrarse en vos e evitar outro tipo de elementos que podan distraer. E tamén no vosso favor, porque tamén vai a mellorar a vosa capacidade de concentración a hora de poder contar o conto. Se estades contando un conto e de repente pasa alguén polo medio sacando unha foto, rompes o ritmo completamente do conto a hora de que ti teñas que facer a túa exposición, entón, como que te desubicas. Entón, iso é importante tamén, que por unha boa relación contador-público, que, bueno, que este todo máis ou menos controlado dentro do que cabe. Bueno, xa non, eu creo que esta parte, digamos, de introducción que é a máis aburrida, que vos pode ser máis aburrida, vamos a rematar. Simplemente dicindo dúas cousinhas. Primeiro, que como falábamos, nos utilizamos o álbum como elemento e digamos, de onde sacar as historias, non? E vos tamén, decíamos que o álbum ilustrado que era unha boa ferramenta para isto, entón, o álbum, durante a sesión, e vos vexo que facedes cando vos vin, o álbum está sempre presente, verdad? O tiña de así para contar, para ir enseñando as imaxes, vale? Ou tamén utilizabades elementos como que quitabades do conto, como os personaxes, vale? Ese tipo de cousas, vale? Pois eso está sempre presente. E sempre hai que, para ir educando os nenos, tamén hai que facer sempre mención o autor, os autores, digamos, o autor e o ilustrador. Os teníades que dir os chivos chivóns de Olalia González e Federico Fernández, e comenzaríades a eras unha vez, e comenzaríades a contar o conto, vale? Porque é un recoñecemento tamén ao traballo das persoas que fixeron posible o libro, vale? E por último, podedes, e isto xa é unha cousa que se pode facer ou non se pode facer, nos a veces facemos, que pasa unha vez que nos marchamos de contar, se acabou a sesión, vale? A veces é chulo deixar unha proposta. Por exemplo, eu recordo cando contábamos un conto que se chamaba Aínda Nada, que era dun señor que plantaba unha fava, e esperaba e agardaba a que nacera, pois a veces o que facíamos era regalarlle aos nenos unha fava para que a plantaran despois na súa aula. E nos servía, por exemplo, para un contacontos, pois, por exemplo, que se poda facer pois, para o día cando ven a primavera, por exemplo, vale? Ou, pois sei, recordo que con calera, pois con... A veces os nenos, pois, bueno, pois poden facer un debuxo a partir da sesión que escoitaron, bueno, poden deixar unha proposta final para que ese o vosso traballo, unha vez que vos xa non estades cos cativos, cos nenos, pois eles poden seguir pensando, poden seguir tirando, aparte de ir a buscar un libro seguramente na Biblia, etc, pois tamén vos pode ser interesante. Vale? E aí podedes, digamos, tamén falar cos profes que vos axudarán a artellar unhas propostas para despois dos contos. Bueno, e agora
Imos ao gran. Ora, realmente Paco trouxo unha serie de exemplos do seu traballo, de como utilizar el, sabedes que é músico, entón cando lle dixemos, Paco, podes preparamos uns contos, unhas sesións de contos para ir ás coles? Sí, pois, claro, el non se pode conter. De todos os contos, pois utiliza a súa faceta de músico para ilustrar os contos. Vale? Entón, esta é unha das formas nas que podedes, digamos, misturar contos e música. Aí tamén tedes a profe de música que vos pode botar unha man, a mai, non? Que además tedes seguro un montón de instrumentos na aula de música. Sí. ¿Vos qué consejo nos daríades para que non nos poñamos nerviosos a hora de ler? Porque casi nos pasa a todos. A ver, isto de poñerse nerviosos é algo difícil. Eu levo moitos anos tocando e poñome sempre nervioso. Que pasa? Aprendes a controlar eses nervios. Os nervios, eu penso que son positivos. Os nervios sempre se fan estar alerta, estar atento, esas ganas, non? E estás aí moi experto para facer as cousas. Que pasa? Que non podes permitir que eses nervios se bloqueen e que non che permitan facer a túa labor con naturalidade. Como se curan os nervios? Pois mira, desgraciadamente, os nervios curanse coa experiencia. A medida que vas facendo un conto, outro conto, outra vez, repítelo, cada vez estás máis seguro do texto, estás máis seguro do que estás facendo, empezas a vivir experiencias, un día saeche un pouco mellor, outro día a mellor non tan ben. A medida que vas facendo tantas veces, pois empezas a ter esa experiencia, entón, como que non te colle tanto de improviso as cousas que poden suceder. Entón, bueno, pois os nervios pasan a un segundo plano, están presentes, pero bueno, todos xeitos, intentar estar seguros sempre do que un fai, non? No momento, eu quero facer isto e chegar aquí, porque probablemente os nervios moitas veces prodúcense pola inseguridade en un mesmo, non? Cando un quere facer algo e non se nota seguro, normalmente, a mí dixome un mestre que normalmente a xente que estaba máis nerviosa era a xente ou que non sabía nada nun examen, ou que sabían todo. Os que tiñan máis ou menos así iban moi tranquilos. E suele pasar. Eu penso que tamén o que di Paco, si invertir o mellor os podes poder invertir un poquinho eso máis tempo de preparar. O sea, canto máis atado de vedes, eu penso que máis seguros ides. Pero eu tamén digo como a ele, eu penso que os nervos a veces non se chegan a quitar nunca de todo, pero o que tedes que intentar é que esa seguridade pase por diante deles. Yo os falo tamén de non centrarse en estou nervioso, senón centrarse no conto. Exactamente. Canto máis seguro teñas o camiño, Que máis dúbidas había por aí? Sí. Que antes, agora, se veía a cabeza, me di conta que o deixaches aquí o cartel de... Sí, ese foi un cartel que pertencía á campaña que fixo Calambraca o ano pasado. E sí, foi un, bueno, en cada biblioteca íbamos deixando un cartaz aí adicado para a escola e para o público, non? Sí, claro. Ti escribeches algún libro? Eu non, ningún. Eu só son o que ten a teoría. Ele encárgase de levar os libros a todos os sitios e presentalos en todos os sitios. E Cicais pode ser unha das labores máis duras que pode existir, non? De presentar e defender eses libros. Vamos a poñernos entón a Paco que nos explique realmente como fai.